Rianxo converterase nun dos puntos clave en Galicia para a formación e seguridade no ámbito dos deportes náuticos. O municipio acollerá un curso pioneiro dentro da Rede Galega de Voluntariado Náutico Seguro. O Concello de Rianxo será a única sede da provincia da Coruña que acolla este curso formativo, dirixido a persoas interesadas en colaborar como voluntarias en probas deportivas no mar. Fundamentalmente, do que estamos a falar é dun curso formativo que vai acoller Rianxo, única sede na provincia da Coruña que vai acoller este curso, que habilita para que aquelas persoas maiores de idade que teñen, non ten por que ser, pero que a priori teñen interés no ámbito dos deportes náuticos, particularmente no ámbito do piragüismo, pois que poidan participar nas probas deportivas, nos eventos deportivos, como voluntarios a todos os niveis dunha maneira segura e cumprindo co que a normativa vixente obriga, non? A iniciativa busca profesionalizar o voluntariado e garantir a seguridade nun ámbito cunha gran tradición na vila. Para nós é un privilexio acoller este curso. Estamos convencidos de que as 25 prazas que se ofertan axiña se completarán, seguramente necesitemos máis no futuro, e desta maneira garantizaremos que as persoas que, insisto, de maneira altruista participan, colaboran con todas estas probas que ao largo do ano teñen lugar aquí en Rianxo, non sei, o Kayak de Mar ou outras das que temos todos os anos, que poidan facer non só cumprindo, insisto, que a normativa, senón que ademais o fagan dunha maneira moito máis segura, tendo uns conhecementos mínimos para atender calquer circunstancia ou para responder ante calquer imprevisto que poida xurdir. O curso conta cunha alta demanda e ofrece prazas limitadas, o que reflicte o interese crecente polos deportes náuticos e pola formación en seguridade. Dende a Federación Galega de Piragüismo explican que este proxecto nace pola necesidade de reforzar os dispositivos de seguridade nas competicións. Naceu porque cada vez son máis os requerimentos que teñen que ter o deporte náutica, requerimentos que fan as capitanías para a salvaguarda da vida no mar, pero tamén é certo que cada vez, cando chegan a época de verán, moitos concellos, o seu voluntariado, a súa protección civil está máis vinculada á protección dos seus propios areais, nas praias, e onde topábamos moitas veces que íbamos moi xustos para poder xustificar, neste caso, o noso propio salvamento nas competicións federativas. A falta de recursos humanos, especialmente en época estival, levou a impulsar unha rede estable de voluntariado formado. Para evitar que se paralizase o deporte náutico, o noso, cando digo noso é todo, nos estamos da man da Federación Galega de Vela, da Federación Galega de Remo ou mesmo de Surf, para poder ter estes voluntarios, este voluntariado. A formación inclúe contidos clave como salvamento acuático, primeiros auxilios ou seguridade en terra e no mar. Dentro destes cursos fanse desde salvamento acuático, salvamento en terra, primeiros auxilios, como tamén aquelas persoas interesadas no último curso que volve a ser en Verducido en Pontevedra terán a titulación de patrón de embarcacións, é dicir, que tamén poderán, neste caso, ter baixo o coste asumido pola Federación Galega o seu título para poder patronear as lanchas, neste caso que temos dende as nosas propias federacións, que tuvemos que conquerir para poder facer o noso salvamento. O curso celebrarase en Rianxo esta fin de semana e xa está preto de completar as súas prazas. Unha iniciativa que busca reforzar a seguridade no mar e garantir o futuro das competicións náuticas.